que incitou os membros de Terra Galega, porque vamos a ver, o que está visto, señor Ucha, que usted levase moi ben con Terra Galega, pero se tiñan feito ese pacto, porque de feito o señor Chisco permítelle facer preguntas, usted ya as contesta, non, se ríe porque me está tomando a min o pelo, o sea que a min me di que unos decretos simplemente que teño que mencionalos, que non pregunte nada, que pase logo a parte de preguntas para contestarle, resulta que a señora Meijeiras se reconforta preguntando, explicando, usted le contesta, entonces que pasa? A vostede non lle contestei a súa parte primeiro, preguntou menos. Non, eu non preguntei nada. Bueno, pero... Eu non preguntei nada, que usted non me deu turno de preguntar, simplemente me fixo referencia a dúas cousas porque consideraba usted que era moi importante decir que hoy había ingresado os cartos despois de que deixara de ser alcaldesa, que é unha mentira, porque usted sigue mentindo, mentira grandísima, é o seu fondo social que nunca apareceu, polo menos, eu ao cabo de 6 meses apareceu os cartos que había donado, pero usted, mire, pasaron moito anos e ainda non se encontraron esos cartos do fondo social. Mire, tiña unhas cuantas preguntas que, por certo, como xa llas fixo o señor Meijeiras no turno de preguntas, pois, eu xa non sei se son preguntas, se son ruegos, se son parte de decretos, porque o tema de Galibalia, si, efectivamente, eu simplemente dixen que se cobraba 1813 porque usted me dixo que só se podía ler o decreto. Como di usted, unha empresa que se contratou, o sea, que para levar os temas de contratación. Como di usted, os contratos estarían sin facer, non sei se estarían sin facer ou non, o que pasa é que usted leva pagando a esta empresa e todavía non hai contratos feitos, o sea que usted ten asesores que non nos tuven, acusaba a outros gobernantes que tiñan asesores que non facían nada, usted sigue tendo asesores e sigue sin facer nada, pagando as facturas puntualmente todos os meses, entonces usted sigue mentindo, sigue hablando de fantasías, e sigue hablando de castillos no aire para quedar ben diante da xente, considerándose que é un gran orador. Resulta que vamos a ver en asuntos sociales, ora fanse 1.400, 1.600 horas, claro, porque eso solicitaron, porque tiñamos lista de espera, non porque llas deran a usted, porque había que solicitalas, estaban solicitadas de antes, e usted só o que pode facer as que lle paguen, porque senón non llas paga se están fora das que nos adjudican. Mire, a miña gran pregunta, a miña gran recuerdo... outro tema tamén, en atención sociocomunitaria non fai falta comprar camas, porque camas ten usted bondas na vivienda sociocomunitaria, camas que son articuladas, e non dixa usted que gasta cartos en saco ten xa no Concello, entonces non fale de que usted é un bo gestor, porque se usted compra xa o que ten, e ainda por encima nos utiliza máis que nos cursos, nos fixemos cursos de atención sociocomunitaria. Na miña época, cando era concelleira de Asuntos Sociales, utilizábanse esas camas, porque de onde vai non fai falta comprarse. Mire, o meu ruego que vai a ser hoxe, que xa non fago preguntas, porque as preguntas as fixeron os meus compañeiros da oposición, que sabes o que se levan moi ben, que é moito corren entre todos, porque usted contesta a eles, a mí non. Vamos a ver, este é o segundo pleno que se fai, segundo pleno ordinario, en donde non hai, na primeira parte resolutiva non hai asuntos. Un señor alcalde que presume de ter unha gran capacidade de traballo, que nos ten a seus asesores, resulta que creou a figura de concelleiro de área, se facían unhas xuntas en delegados de área, unhas xuntas semanales, durante o mes de diciembre, durante o mes de noviembre, non sei cales serían os temas destas xuntas de delegados, porque efectivamente o pleno non se trouxo ningún asunto resuelto, nin a resolver, nin a deliberar no pleno. O sea, quérese dicir que levamos 2 plenos vacíos de contenido, porque para dar conta das licencias que inda por encima os veciños de Santa Comba leven esperando todo o mes de diciembre a que usted lle dé unhas licencias, porque claro, como ten que dar cuenta e como se fan as xuntas de goberno despois dos plenos, moi a diferencia cando antes se firmaban licencias de obra cada 15 días para agilizar todo o tema das obras dos veciños e que os veciños non tuveran que esperar a jurisprudencia dunha persona que considera que hai que esperar un mes e non agilizar o tema e ter cada 15 días licencias ao día e que se poden ejecutar e dinamizar o noso Concello. Entón temos plenos de noviembre e de diciembre vacíos. Plenos en donde só se traen unhas licencias que por suposto hai que levar a Xunta de Goberno para aprobar, unha parte de dar conta dos decretos, que por lógico se fan, e para iso se traen aquí, para dar conta dos decretos, inda que hoxe usted parecía que eu non nos podía explicar, só tiña que numeralos, e así os numerou, e unha parte de ruegos e preguntas. Entón, é o que lle digo eu, un alcalde con toda a capacidade, con seus conselleiros de área, con súas xuntas semanales de delegados de área, dígolle, señor, o meu ruego, que fagan algo nesas xuntas, que traballen polos xente de Santa Comba, que fagan plenos útiles, que fagan cousas para que este pueblo
vesa a eficiencia do seu mandato, porque si, usted é un moi orador. Moitas cousas son mentiras, xa sabemos que a xente que fala de que os outros mentirosos normalmente é porque eles teñen bastante que ocultar, pero eso non se preocupe, xa estamos acostumbrados a usted. Ora que eso sí, traballe e polo menos veñamos aquí, xa que ahora nos paga 120 euros, canto eu antes lle pagaba só 30 euros, polo menos xa que veñemos aquí a cobrar 120 euros, polo menos que esta xente que aproveite esos 120 euros, porque vir aquí a pagar, que eu cobre aquí 120 euros para ter que aguantar un montón de tonterías que di este home, porque a verdad que el mismo dixo, non dixo que eran tonterías, dixo unha palabra que non sei onde a perdín. Bueno, xa me perdín esa palabra. Non sei como lle chamou os asuntos que lle estaba dicindo a señora Meijeras, dixo que eso eran, se non eran tonterías, eran sin. Fáganse merecedores dos 120 euros. Efectivamente, non nos merecen, porque non traballan o suficiente. E usted tampouco do alcalde. Non, é que o xa non nos cobre. Perdone, o alcalde xa cobra o seu sueldo. Non, perdone, o alcalde non cobra os 120 euros, cobra os vostede. Eu púseno para que vostede... Usted cobra o sueldo do alcalde que incluye as dietas dos plenos para traballar polo cual. Por favor, facer oposición non se trata de interrompir. Non se trata de interrompir. A ver, vostede pode decir igual as cousas sin interrompir. Eu voulle deixar, se lle deixei, Home, para estar vacío... No, para estar vacíos de contenido falou de narices, De narices. Porque se non hai nada que decir e está todo dito, o mellor é que non diga nada. A que ven? Fala usted bastante. Bueno, pois entonces de contenido non están vacíos. Porque os plenos xa, de por sí, cumplen a función de control. Non está vostede dicindo que... Mire, eu veño aquí a darlle conta a esa xente. Xa é suficiente. Están doloridos e queren cobrar só 60 euros. Eu se lle dixen naquele pleno que a mí non me importa nada. Propóñanlo ustedes. Baixámoslle 60 euros e punto. Vale? Usted parece que eso é legítimo. Nós cobrábamos 30, 30, non 60. Vale? 30 euros. Ao mellor os seus tiñan un convenio especial e cobraban 60. A nosa oposición nos pagaban 30. Vale? Agora cobran 120. Vale? Pero creo que é un razonable. Vostedes son fácanse merecedores da dignidade de ser concejales deste pueblo. Non convirtan isto nunha lucha de barro. Ese é o que está facendo que o nivel da política sea o que é. Sí. Bien, non sei se sinte, porque non dediquelle menos tempo que a señora Meijeira, se sinte un pouco celosa por eso. Depende do que pregunte. Se pregunta moitas cousas, contestarei. Se pregunta poucas, contestolle con pouco tempo. O tema dos asesores, eu non teño asesores. Son contratos de servicios externos. Igual que o que vostede tiña. Non é un personal de confianza, hombre. O asesor é un personal de confianza como o que vostedes fixeron. A dedo. E con personal de confianza. Bueno, vostede non. Bueno, hasta o último mes que cesou co anterior cargo de confianza, vale? Pero tuveron hasta os últimos meses, sí, bueno. Aquí son contratos de asesoramento externo, jurídicos e demás, como soubo toda a vida. Vostede o que ten, volvemos de servicios, o que ten que juzgar é se se fai ben a cousa ou se se fai mal. Non tiñan contratos de ningún estilo, moi ben. Cantos fixemos? Ese é o que me ten que preguntar. Cantos vamos a facer? Os que podamos. Todos si podemos. Bueno, pois estamos nesas. O que vostedes levaron 20 anos destruíron non pretenderá que eu construya nun par de meses, Porque entre vacaciones e isto e lo outro e lo demás aquí e lo demás allá, o tempo corriu. E rápido. Pero sabe o que fixen eu? Algo que vostedes non foron capaces de facer en 6 meses. Os presupuestos. E dous. Os segundos botáronos abaixo porque dixeron que non eran urgentes. Vale? Dixeron que aquilo non era urgente. Uns presupuestos que podíamos ter o día 1 de xaneiro, os presupuestos aprobados, que eu ben os presentei nunha comisión informativa. E para o pleno tiñanos con tempo máis que suficiente. Vale? Porque tiñan
todo o tempo do mundo, máis o que marca a lei. Para o pleno non había urgencia. Había urgencia de leválos á comisión informativa para poder vir ao pleno ordinario. E vostedes non nos quixeron, non votaron a urgencia deso. Sin embargo, votamos a urgencia de cousas como a moción aquela do lei.